Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar. Seguimos con esta quinta tempada, seguimos con estos máis de 200 programas que levamos feitos, coñecendo proxectos, revisitando proxectos e, sobre todo, disfrutando de moita e moi variada música. Hoxe cunha conversa que me fai moita ilusión, moitísima, ademais tanto por quen é como polo que está presentando, porque hai unha cousiña que falaremos que está disponible tanto en YouTube como en plataformas que mola moitísimo, creo que é unha carta moi boa de presentación desta nova etapa que está emprendendo, pero antes sabedes que me gusta facer unha reflexión, vai a ser moi rápida, dúas cousas moi rápidas. Xa dixen algo desto en outras charlas, pero nestes días que estou grabando esta conversa, pois o pensamento non para de vir pola miña cabeza, así que xente simplemente dicirvos que vivades a vida, que se estás pasando un mal momento, non vos preocupedes por estar pasando un mal momento. A cabeza moitas veces é como é, non sempre se pode estar ao 100%. Pedid axuda se queredes, se non podes pedir axuda porque non sodes capaces, non vos preocupedes por eso. Tentade superalo da forma que sexa e, sobre todo, tentade ter cerca a xente que vos pode axudar. E se vos pasa que hai xente que está cerca e non vos pode axudar porque non quere, non porque non poida, porque non teña capacidade, porque non sepa, senón porque non quere, sabedes que tens que facer con esa xente? Mandala a tomar por saco. E sabedes máis a quen hai que mandar a tomar por saco? Tedes aquí, vedes aquí unha bufanda, e hai outra. Hai que mandar tomar por saco a Israel, xente, que non hai que perder o tempo, e aínda que eu vivo en moitas contradicións e por circunstancias teño contradicións no meu día a día, pero non hai que olvidar que Israel é un puto estado genocida e que Palestina é libre. E dito isto, creo que a miña convidada vai estar de acordo con todo o que dixen, porque hoxe, xente, temos a La Montañe, Laura La Montañe con nós, que a estáis vendo xa en pantalla. Que tal, como estamos? Moi ben, emocionada, tío, porque o que acabas de decir, bueno, tócame tamén no corazoncito, así que vamos, máis de acordo imposible, máis de Eh, acordo imposible. que gana Ambas as dúas. as dúas cousas, porque aparte sabía perfectamente que tanto a primeira pois como a segunda eran cousas que me apetece recordar cada vez, tanto a primeira como a segunda, tamén por outro convencemento meu. E eu sei que hai moitas contradicións, hai circunstancias pois tamén laborales e circunstancias que me obligan a vivir nunha contradición con este tema, e por iso creo que é necesario que, a pesar de que poda facer cousas que estén un pouco, pois, como digo, sean contradictorias, creo que é necesario que o recorde e que o teña presente. Por eso teño isto aquí que, pois, non farei moito, pero, bueno, pois intentar facer o posible, que polo menos recordando estas cousiñas. E dicía que teña moitas ganas desta conversa. Xa fai tempo que estaba en mente conversar contigo. Hubo aí xa un primeiro acercamento de cando empezabas a darlle forma a esta nova etapa en solitario. Joder, me mola terte por aquí, porque teño sensación, ademais, de que esta etapa en solitario, esta etapa musical, esta esta Laura La Montaña 2.0, se se pode dicir así, ven acompañada de unha etapa personal tamén boa, que creo que é o mellor. O sea, moi ben a etapa musical, pero que veña acompañado de que ti estés o 100% ou polo menos o mellor posible. Sí, sí, como comezando a camiñar nesa etapa, porque xa empezamos llorando. Eh, porque sí, que levo un tempiño, pois moi encerrada en mí mesma, na miña casa, nos meus, bueno, no pasado, basicamente é como que me quedei anclada no momento e non daba avanzado, entón, bueno, pois agora sí que empezo a camiñar, así que estou moi contenta, emocionada, ainda non é que saiba surfear as emocións como unha pro, pero sí, nótome, bueno, afortunada, sabes, con dereito a facer cousas, porque sí que levaba un tempiño onde esconderse era por eso, por decir, non teño dereito a estar aquí, a facer, a vivir, a sair da casa, bla, bla, bla. Bueno, entón agora, pois, comezar esa nova etapa, pois, é moi emocionante.
e é moi bonita, así que non, eu agradecete moito. E é como, para mí é moi especial estar falando contigo antes que con ninguén, te lo digo así. Mira, teño moitas ganas. Creo que esta conversa, mira, levo unhas cuantas conversas que están índose máis ao vital, máis ao personal, pero sempre relacionado co proxecto e ca música. E me está gustando porque creo que é necesario tamén visibilizar cousas que vos conflúen aos artistas e sobre todo aos artistas emerxentes, aos artistas que por desgracia pois non vos facedes ricos con isto da música e loitades con moitas cousas porque sempre pensamos que todo é un camiño de rosas, sempre pensamos que todo é bonito, que todo se pode facer moi ben, que non hai nada malo. E hai moitas cousas malas na música, hai moitas cousas malas na industria, e hai moitas cousas personales que lóxicamente non hai por que falalas, non hai por que profundizar Mm. nesas cousas, pero que inevitablemente influen porque non sempre é tan fácil facer cousas cando a cabeza, cando o corazón, cando todo o que rodea a unha persona non está ben e é moi lícito, é moi normal, é moi de aplaudir parar e aínda que sexa pois esconderse, aínda que sexa desaparecer, porque é necesario moitas veces desaparecer, parar un pouco, dar paso atrás e despois coller forzas para, bueno, o que teña que ser, pero que veña pois con convencemento e cas forzas necesarias. Claro, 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 exactamente. Foi unha etapa para min de, bueno, difícil, pero que estou, pois eso, comezando a xa superala e noto, vamos, é increíble o cambio, sabes? E claro que é importante parar, porque hai momentos nos que é que non eres capaz, non eres capaz de facer, de ilusionarte, sobre todo Mm, a rabia esa, no? De decir, joder, estou facendo cousas, que bonito, que sorte que teño, e estou aquí arrastrada, mm, sabes? Non disfrutando deso. Alguén me dice, ai, que bonito, tal, ou que ben fixestes isto, e eu era incapaz, mm. incapaz de sair desa, bueno, dos problemas dunha, sabes? E eu creo que fai falta, bueno, aparte de parar e reflexionar e tal, madurar esa cousa e para poder disfrutar das cousas boas que pasan, Mm. non só estar centrada Dios, nas pequenas desgrazas que por comparación con outras realidades do mundo que non son moito. Pero, oye, somos seres humanos, cada un pode coa mochila que pode e aí estamos. Sí, que tamén moitas veces é unha cousa que cada vez estou máis convencido, porque tendemos moitas veces, sobre todo cando algún está perfectamente, tendemos a menospreciar o sentimento de outra persona e é certo que hai cousas que obxectivamente son máis graves, hai cousas que obxectivamente son peores. Falábamos do xenocidio, dos pobres nenos que están pois morrendo, que están matando a xente de Israel, todo o que está pasando en Palestina, por exemplo, é mega grave e é jodido, pero pois tan as nosas cousas personales que o que para ti ou para min, pois igual non é tan importante, para outra xente, pois non é capaz de lidiar de outra maneira, e non sei a ti, pero a min moitas veces me teño sentido mal por unha cousa mínima, estar preocupado e estar triste, estar jodido, porque era mínimo en comparación con outra persona, pero para min o mínimo era mega máximo e é un problema no que vimos tamén, porque te fan sentir mal moitas veces por dicir, é que estou mal, pois eu que estou co brazo tal, podo estar mal co brazo, va, pero é que non pasa nada. Xa, pero que igual eu estou mega jodido polo que sexa, porque para min é magnífico ese sentimento. Claro, claro, claro. Eso é natural. Quero dicir, é natural porque tú estás nese corpo, ti estás vivindo esa realidade, como non é, sabes, se non te importara, xa o levabas de outro xeito, pero a ver, todos somos pequenas personiñas sufrindo calambres ou Mm, baixóns económicos ou cousas de traballo, todo é importante. Que pasa? Que eu, por exemplo, sí que noto que esa centrarse nesas cousas tan individuais por nos desactiva un pouco políticamente. Bueno, isto é así, eu vivín nese momento e non te digo que fora
xusto ahora, pero fai un aniño, sabes, que eu empecé a despertar e a informarme, por exemplo, pois, do xenocidio en Palestina. Antes non era capaz nin deso, sabes, de saír do meu pequeno círculo de tal. Creo que eso é unha sinal de que hai algo que está madurando e cambiando, non? De non estar tan centrada na merda pequeniña que te está pasando, pequeniña ou moi grande, dá igual, pero de estar aislado. Creo que estar aislado é o que provoca eso, non? De desconectar dos momentos sociais, o que está pasando, ou de intentar pues, sair á rúa algún día o mínimo que podes aportar, que é estar ali ou falar desto. E eu era incapaz. E, claro, sentíame bastante absurdo, non é? Como se sentía moi absurdo estar, joder, derrumbadísima, por cousas que ao final dices, Dios, pero tampouco son tan... Quero dicir, non sei, teño saída desta situación, sabes? Uf, e Pero non sei que máis. Pero fíjate que ahora xa vamos a empezar a falar do bonito destas cousas, pues este live que estás presentando, esa actuación no San Froilán, todo o que vai a vir agora, pero eu sempre penso unha cousa que creo que un dos grandes problemas que temos, mira, había un artículo publicado por Público, creo que era, me parece, fai nestes días, sobre a saúde mental no mundo da música e falaban relacionado pois ca música propiamente, pero con todas as cousas estas alleas que provocaban que tamén que os artistas pois non estivesen ao 100%, poñían casos, por exemplo, de Laporte, que agora fan un parón durante un tempo e tal, pero creo que unha das cousas que temos un gran problema nesta sociedade, que é o tema, hai moitos problemas, non, pero e o tema da saúde mental non tanto na falta de medios para poder ser capaz de levar estas situacións, que faltan medios e falta que a saúde pública o acceso sexa público e non ter que gastar o diñeiral que costa unha única sesión, que moitas veces a xente non pode permitilo, non? Pero falta moita educación de cara a isto tamén, de cara a ensinarnos, pois non sei de que maneira, porque non son experto, non? Pero ensinarnos dende pequeno a ser capaz de lidiar de outra maneira cas situacións, a ser capaz de valorar de outra maneira as situacións, porque ao final o que nos pasa é isto, descoñecemos como descoñecemos, por exemplo, como facer unha declaración da renta, e descoñecemos como ser capaz de, cando te deixa unha parella, por exemplo, ou cando deixas ti unha parella, ou cando te despiden do traballo, cando queres ir do traballo, cando X cousas, descoñecemos como ser capaces de encarar estas cousas. E tamén creo que é importante que nos pudesen formar ou que se visibilizasen estas cousas para, isto que estabas a dicir, non, que, joder, como te sintes, pois, coño, pois, ser capaz de entender mellor a situación para tamén encaralo de outra maneira. Total, total, total. Si ter esas ferramentas previo golpe. Sí. Para que non velle o golpe decir, a ver, como empezo a camiñar outra vez, teño estas ferramentas ou non. Claro, eso, pues, desgraciadamente, ahora mismo se traduce en teño diñeiro para pagar eso ou non. Pero tamén está todo acompañado dunha dificultade que é non sei se un estigma, porque hoxe en día tampouco hai tanto ese estigma, pero hai como eu penso, vale, socialmente hai unha parte, pois, máis a xuventude e tal, que superou xa este preconcepto de o que é a saúde mental ou o que sea, pero despois, claro, cada un, joder, é cada un, e tes medo, e ao mellor non tes o momento, ao mellor dache medo enfrentar unha terapia e tal. Eu, por exemplo, proveino moi pouco, non estou aínda nesa etapa de decir, joder, como sei manexar, ala, que se me caeu aquí algo, como sei manexar o feito de estar falando destas cousas, porque provei moi pouco con calma, con calma, Sí, con calma. é que tamén é complicado encarar Mm. esa etapa. Creo que Non, a mí axudoume moito miña irmá, quero dicir, miña irmá, porque viña tamén de ter probado cousas e decir, mira, esta receta está ben, vai a, pois eu que sei, para a xente que ao mellor non o pensa ou non... É que eu tampouco sei como funciona a sanidade, entón tampouco sabes
a nivel usuario é como É que moitas e veces, agora como como fas? Como claro, a donde vou a preguntar isto? sí. Póñome aquí arriba en la meta máis tal? Pois no, tío, o máis a ver, dependerá do caso, pero a min miña irmá me aconsellou: "Vai á médica de cabecera, explícalle aí e a ver que pode facer, a ver que pode tal", porque ao mellor hai algún sabes, antes de empezar unha terapia ou o que seña así máis profundo, pois hai que regular químicamente. Entón, pois, ole, te podes recetar medicación e tal. E foi o que me salvou, tío. Así que gracias, Sara, porque sí, sí. E ao paso así pequeniño, podes dar eso, a mellor te recetan algo. Non sei, a mellor estou meténdome aquí en No, no, consellos pero que non debería. no, pero estás falando, eu sempre que falo isto Eu porque falo da miña. claro, claro, isto e aquí eu sempre digo, cando dou a miña opinión, por exemplo, eu sempre que quede claro que son opinións Claro, de unha persona, no meu caso, que non ten nin puñetera idea, non estudiou nada desto, dá un pouco a claro, súa aquí opinión, o falamos que todo cree, de e ti falar do teu caso. Isto é das como da cando rompes un experiencia. pé. Ti rompes un pé e hai xente que pois que vai ao fixo dunha maneira, xente que vai de outra, xente que tarda mil anos, xente que non. Cada Claro, cada un quen que co faga seu o que ritmo. poida ou que intente, pois, como a ti, non? Pois, que teña unha persona, como dicía ao principio, unha persona cerca que poida axudar de alguna maneira, que te poida axudar a enfocarte en algo que poida axudar, e xa está, que é o importante Claro. e E tamén, o sea, o que non era difícil para min na miña situación decir, vale, sí, necesito esa ayuda, necesito facer, pero activarme, sabes? Deixar de estar, sí, sí, xa o farei mañá, sabes? Entón, bueno, tiven, non sei se foi necesario ou non, pero cheguei a un límite onde era en plan, ou vas ou te van, o sea, non hai salida. pois mira, Entón, nada, foi un paso guai, e permitiume ir un pouco abrindo a cabeza e, pues, ir reconectando con todo, porque é verdad que era aquilo era un desastre. reconectando con todo e isto é o importante tamén do que estamos hoxe aquí, que é reconectando ca música, reconectando Sí. co teu proxecto, que agora xa, bueno, inicia oficialmente, non, con estes lanzamentos, pero que xa levas un tempiño, non, nos últimos meses, supoño que un pouco paralelo a este proceso de ir pouquiño a pouco transitando neste novo camiño vital moito máis positivo, non que levas feito xa algunha cousiña, algunha actuación por aí, algunha Exacto, presentación, xunto, estaba vendo por aquí xunto con Sara e o violín, non? Por percorrendo claro. localidades que imagino que eso tamén axudou ou está axudando a que a parte vital vaya mellor, non? De, pues ahora Vaya, volvo a esto, totalmente. que me gusta, estou no disfrutando. Como está sendo estes primeiros pasos novamente? Pois mira, o primeiro paso, de feito si foi con Sara Ember, de casualidade atopei o seu perfil e comenteille a idea que tiña eu un concerto en Soria, si ela pues, estaba disposta a vir e tal, porque eu flipei, eu non a coñecía, pero vendo en redes foi como, vaya dragón, que era este dragón, esta es unha pava increíble. Entón, pois nada, contestoume tal, falamos, ensaiamos un pouquiño, fomos a Soria e foi un concerto precioso, o sea, moi especial, moi especial. Comento, foi no Instituto Antonio Machado. Eu dixen, jo, é unha oportunidade tamén para volver a ler este poeta que tiña aí, bueno, do instituto olvidado, non tal, e facer unha canción ou facer algo especial porque vamos a tocar no instituto onde el deu clase. Vale. E bueno, pois eso, a base de ver documentales, ler libros, entón para mí tamén foi como un volver a ser o mesmo, decir, oh, que ilusión, vou comprar este libro que ten explicacións, notas al pie, e así me entero do que estou lendo, vou ver este documental, vou ver tal. Fixen unhas láminas tamén co poema, sabes, era como ese momento de florecer, de inspirarte e foi un tesouro para min poder ir a Soria, o sea, eso ese foi o principio, sabes, de poder empezar a decir, venga, eres capaz outra vez de levar un concerto a cabo, de estar aí enriba do escenario falando ou cantar, afinar, Dios mío, todo eso, todo eso. Claro. E nada, foi para min un regalo, tío, un regalo de verdad, un regalo increíble. E despois nada, fixamos un par máis de cousiñas na igrexa de Santa María aquí en Lugo, Mm. por, polo día de Rosalía, e
e despois fixamos un concilio no Clavi. E nada, pois é que foi moi especial, tío, foi moi especial. Además, eu penso que xuntar Sarah Ember e o que eu fago é bastante, ou para min é bastante curioso, non? Porque é unha persona, joder, que ven de, que é profe de conservatorio, que sabe certas cousas que eu non sei, entón eso me enriquece un montón, non sei, Mm. ela, a mellor ela está en plan, que desesperada, con esta Joder, a ver como lle digo que non quero seguir con ela, a ver como fago, que fantasmas, tal. horrible. No, eu entendo que lle gustou, tío. A verdade que cada vez que fixamos quedo contenta. Pero bueno, eso, que para mí é como xuntar un mundo profesional coas miñas ideas de pirada, tío, e de loca de la extrapolación textual, yo que sé. Ademais Yo que sé. que casa moi ben. Eu teño que dicir que de un tempo para aquí xa fai un par de anos ou así. Admiro moitísimo os violíns. A min cando algún artista, algún grupo ten violíns, e sobre todo xa non só na parte pois de estudio, non? Que se meten Sí, moitas veces, senón que mos levan aos directos, a banda da Loba, Andrés Suárez que ten a Marino Saiz, que me parece un violinista da hostia que acompaña moitísimos artistas a nivel España, e me flipa como toca o violín. A min me encanta cando hai un violín porque creo que é un instrumento, non sei como explicarlo, pero que non sei, vou explicarlo. que É máxico, non? sí, é moi máxico e creo que para o que ti fas, por exemplo, calquer instrumento pode axudar, non? Lóxicamente, pero creo que un instrumento que para o que ti fas, para a forma na que ti o fas, é como que ese match perfecto, non? Esa unión que creo que máis alá de como faga ela ou como fagas ti, pero por estilos, Sonórica, sí, sonoramente. Sí, sí. sí, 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 totalmente, totalmente. Pues sí, ojalá poder volver contar con ela, porque a ver como se tercia todo, porque ela tamén é unha crack absoluta, entón está tocando en varias cousas, ten o seu propio proxecto que é Embers Hell, está tocando en Finway, está en todos lados, é unha crack. Mira, Que estes concertiños, non? haberá noticias. Estas voltas, supoño que tamén axudaron a non só o personal, senón a dicir, veña, fixen isto, fixen isto outro, por que non vamos Mm, a dar un paso máis e retomar xa con forzas e con ganas o proxecto, non? totalmente, totalmente. Si afianzaron esos primeiros pasos e empecé pues eso, a cousas, ideas que tiñan por aí polo medio, a medio producir ou medio tal, todos estes empuxóns foron moi importantes, sabes? Para de verdade decir, que teño que acabar esa canción para ese concerto, que teño que acabar esa canción para ese vídeo que, por exemplo, a Margue Morello, como se chama? Música no foco, por exemplo, aí era como, teño que acabar a produción da canción de Ninguén Dis Nada que vai sair aí, entón foi como, venga, venga, nunca estiven soa, digamos, neste proceso de sair adiante, porque sempre había alguén que me tiraba por dende fora, entón, vamos, agradezco infinito, o sea, non sei como poder agradecer, porque ainda que non era a propósito, sabes, a min me estaba sacando da, da merda, totalmente. Eh, E nada, cos concertos de Sara tamén foi como teño que compoñer, teño que facer, pum, pam. E chegou esta etapa xa máis, bueno, neste ano, digamos, e é como que miras para atrás e dices, joder, pois ainda fixen cancións, que bien, menos mal. É que Sabes? ten que encher moito, non? Verte capaz de dicir, pois, porque lóxicamente isto tamén é moi normal. Todos precisamos moitas veces de empurróns que nos axuden a rematar cousas, de alguén que nos complemente de alguma maneira, pero verte que ti, é certo que pois con estas, no, estas necesidades un pouco de, vale, vou ter este concerto, vou estar nesto, teño que acabar isto, que lóxicamente está aí, pero que máis alá deso, eres ti quen está terminando as cousas, eres ti quen está facendo todo, ten que ser bonito botar a vista atrás nestes meses e dicir, fíxeno. E xa non é Non mellor ou peor, importa. senón Sí, sí, da rematei igual, isto. exactamente, exacto. Ou, inda que non é rematar, pero, por exemplo, con Pizarnik, unha das cancións do Live, o que me pasou
esa canción saiu bastante como de golpe todo, sabes? O que a melodía, o que a Ujú. idea e tal, bastante, absolutamente de unha. De feito, teño unha grabación do móvil mentras estaba facendo e tal, que é como que ten esa esencia do momento, esa cousa especial, esa maxia que me que me dou conta, no? De cando estaba eu aí cantando, rever a tope, ojos cerrados, tal, o corazón palpitando a mil, de verdade decía, Dios, menos mal, por fin, outra vez, sabes? Poder volver a sentir algo así. Mentras estás aquí ti só, acompañando, tal, esa cousa que dá igual se sae ou despois non sae, pero é como, joder, son capaz outra vez de sentir isto, guau, É que eso é, guau, é maravilloso. mira, que bonita e necesaria é a música. É que sí, Porque eu é sempre moi conto necesario. que a min na pandemia salvoume a música. Principalmente, isto é unha historia que conto moitas veces aquí, creo que en vexa todas as conversas o sabe, Andrés Suárez salvoume a súa música, un artista que eu escoitaba, pero que nunca lle prestara atención, chegou unha canción, ese día chorei como a nunca, ese día pensei esa canción na miña boa, pensei en moitas cousas, e o que eu vía como moi negro, pois pasou a ser un pouquiño máis bonito, máis esperanzador, e de feito teño este proxecto e coñecín a tanta xente, pois xente como a ti que agradezco ter coñecido gracias a eso que me levou a valorar moito máis a música, porque eu nunca valoraba, non Claro. valoraba a música como é. E dun tempo para aquí doume conta de que a música non é só liberadora nin salvadora para quenes a recibimos, senón que é moito máis salvadora e moito máis sanadora para os que a facedes, máis alá de a onde chegue, máis alá de que se publique ou non, porque estamos vendo agora mismo o exemplo perfecto de estabas aí na tua habitación, estabas terminando unha cousa, non sabías o que ibas a facer con ela realmente ou como iba a acabar todo, pero para ti ese momento estaba sendo dos máis preciosos que seguramente viviches xa non nos últimos tempos, senón na túa vida. Sí, a ver, é que é así, además, cun texto de Pizarnik, sabes? Que era como, eran textos aos que recurría moi frecuentemente para, bueno, pues estar aí nas sombras e nas movidas, pero poder decir, hostia, entendo estos poemas, sacos fora, traspaso estos sentimentos, é que sí, é o que acabas de decir, que máis che podo decir? E é curioso, Tamén. Fíjate unha cousa que creo que a min tamén me parece moi bonita, que é como o momento nos leva a valorar ou a percibir as cousas, porque esos poemas que ti recurrías a eles, que seguramente, claro, que xa eran como, bueno, cotidianos igual, Como mantras. Sí, eh, sí, a veces é así. e de repente chega e cambio a percepción que tes e a forma na que te afecta ou a forma na que te influe é moi distinta de todo o que era antes, porque nese momento hai algo aí que de repente, pum, fai Sí, sí, sí. que todo cambie. Sí, sí, sí. É máxico. É máxico. Eu que sei, e cos textos de luz tamén, sabes? Con cousiñas que foron saindo tamén, que están no live, que me axudaron un pouco a canalizar eso que estaba eu, esa rabia, esa indignación ante, de verdade, as barbaridades, tío, que están xa estando ahora mismo, bueno, están xa andando e están, bueno, tan adultas totales no mundo, no, pero que estamos empezando un pouco a abrir os ollos e a ver de onde ven todo eso. E claro, pues era un sentimento moi grande para poder eu escribir sobre eso, non sei, como que non tiña coñecemento, non estudara tanto. Entón le dixen, vamos a ver a jefa que dixo aquí, neste libro que teño aquí do 2011, ¿no? Que foi un momento políticamente bastante, joder, inspirador e moi bonito. Ela fixo un libro que se chama Indignación e Rebeldía, e, bueno, empecé a ler así un pouquiño e tal, e dixen, pois mira, vou facer como fago moitas veces un collage para ir direccionando toda esta raiva e todo este horror que estou sentindo.
Eso é, por exemplo, falando da última canción do Live, de Berros. Eh, que claro, recurrín a luz, tal, por qué? Por qué? Todo ten unha razón. En setembro de 2024, sí, de 2020, xa que pasan os anos, que ano é este? En Ah, 2025, pero a que parece que son moitos máis anos. A min está me pasando. eu xa non sei, a mí dame igual. Fluímos. Va, non sei, como que non o noto que fora un ano atrás isto que te vou contar, pero un amigo de Compostela, un poeta tamén, Peter Brea, estaba como organizando un recital dentro do Festival Maré e díxome, mira, vou recitar este poema e tal, si tal poño unha base por debaixo ou facemos algo así en conxunto. E o poema del, máis o que lin de luz, vamos, non había escapatoria. Eu estaba pensando todo o rato no que estaba vendo no teléfono, nas historias da xente palestina que comparte realmente cara a cara contigo, e sentíndome moi impotente, a verdad, dicindo, Dios, pero a historia se repite tan descaradamente, todo aquilo que nos contaba no Instituto de la Historia Cíclica e tal, sí, claro, pero unha cousa descarada, horrible, horrible, non sei, unha quedase un pouco incrédula porque claramente é tan verdad que dices, non pode ser verdad. En fin. E bueno, saiu un pouco esa canción mezclada con ese poema que algún día pues, gustaríame sí que editar enteiro e tal, quedou aí un sample da voz de Peter, pero basicamente era eso. O poema de Peter acaba dicindo aquí seguimos no nunca máis, ¿no? Como esa protesta incesante, ese espírito de loita e tal, pero que vemos dende o outro lado que non é correspondido. Como, a ver, espabilai. Espabilai unha puta vez que a xente está querendo outra cousa, estamos fartos de isto. Bueno, obviamente con esta situación política está se dando, como no, outra vez, de novo, peor, todo mal. Todo mal. Entón, bueno, pois hai un pouco así a berros desa raiva, desa historia de decir, non, eu síntome moi impotente e é unha imaxe xeral de cousas que xa veñen de atrás e estamos fartos de protestar, non nos escoitan nada e ao final, pois eso, a frase máis contundente que eu atopei, bueno, e me gustou un montón de luz foi o pasado é iso que ven. Porque claro, é cíclico. Entón, moita indignación nesa canción. Molou poñerlle así un pouco de guitarra eléctrica e todo para estar aí con esa raiva, non sei, inspirábame un pouco esa, esa historia e, bueno, Cristian e Plácido, pues, engadiron aí toda esa atmósfera no vídeo, sabes, tamén de un pouco de, non sei, de Ese equipo, vídeo, de equipo. ese live con Cristian, con Plácido, ese live grabado en Punta Nariga, en Malpica, de onde é meu pai que é de Corme Ah, de Malpica, ten a dúas, a seu pai era de Malpica, a súa nai de Corme, ten esas raíces da Costa da Morte, buenísimo. ese live que eu dicía que ao principio que me parece unha carta de presentación moi interesante porque é certo que ti te podías, bueno, presentar agora nesta nova etapa pois cun destes temiñas únicamente solto, publicado pois en YouTube, en Spotify, en Tidal, en calquera plataforma, calquera lugar, non? Que podía ser, pero creo que sinceramente me parece unha aparte que é moi chulo, creo que queda moi guai visualmente, é moi potente, porque o lugar axuda, non, a que quede bonito, musicalmente mola moito, aparte tú a vocal letrística é moi guai, pero creo que é unha forma de presentar un proxecto como o teu tan personal, tan non único, porque lóxicamente pois, seguro que hai moita xente ou máis xente ao longo do Claro, mundo que fai cosas similares, non? Que non me gusta moitas veces dicir proxecto único porque igual hai xente eso, que, eso non que existe. fai Cantos, cousas claro. iguales ou parecidas e que non coñecemos, porque isto mo abriu un día a mente Bayuca, que Ah, fago un paréntesis, que lle fixen unha entrevista para Mondo Sonoro, falábamos un pouco desto, e dicía que el non lle gusta dicir
que el é o pioneiro no que fai, el é o pioneiro ou a primeira persona que publicou algo e chegou a un certo nivel. Eso sí que é a primeira persona que o fai, pero que seguramente alguén na súa casa estaba facendo cousas como as que fai el e non chegaron a coñecerse, co cal el é o primeiro que fixo algo coñecido, pero non o primeiro que fixo ese tipo de música. E neste caso, pois o mismo, non? Pero ao que vou que me lío. Que me parece unha presentación moi boa, porque creo que un proxecto como o teu precisa para entendelo ou para ver ben cara onde pode ir unha cousa como esta. 15 minutiños, creo que son 16 que dura o live, Sí, no cal se poidan ver distintos, bueno, tons, distintas matices do que podes facer e que se diga, vale, isto é o que vamos a ver con la montaña nesto, isto é o que é capaz de facer e isto é o mundo que nos quere presentar. Creo que unha sí. carta de presentación moi boa. Como surgiu facelo desta maneira? Pois Porque supoño que non sei se está estudiado ou foi por un... Por qué? foi por pura necesidade. De feito, a ver, confesión, sí que tiñamos un pouco a idea de facer a outra estrategia, de, joder, lanzar single, tal cual, este primeiro, este despois, pero, bueno, o tempo apremia, os medios son os que son, entón, a ver, non había tempo para facelo neste momento que era cando queríamos lanzar algo. E, e foi bueno, pois conversando con Héctor, de feito, de Héctor de Montapena, dicindo, ai, por que non faz un live? O sea, quítate esa presión del single, el videoclip, fai un live, presenta tal. Vale, claramente, pois a idea era, na miña cabeza, un pouco máis sinxela, algo máis non andar por casa, pero non tanta Sí, producción. Pero claro, aí detrás está Sara Iglesias, está Plácido, está Cristian, está Alberto, que foron os que, bueno, basicamente puxeron todos os medios para facer o vídeo. Alberto foi o realizador, o montador, o Sara axudou pois, eso, a localizar. Bueno, todo este equipo co que estou traballando ahora, que estou flipando, en plan, nunca traballara así, sabes? mm, Con esta ilusión e organización. Entón foi como, vale, hai esa idea, todos a unha, veña, pum. E foi Sara que encontrou esta localización que foi como, joder, que pasada, sabes? E ao principio sí que estaba un pouco, non sabía moi ben como mellor conectaban esas cancións, porque eu vía moito de estar, pero de verdade, pechada de luz e de todo, con los neones aquí, as sí, luces no, LED no, e tal, non había esa idea de que todo fose un xa conxunto non como tal, tiña. non? Sí, aparte o vídeo, decir, vamos facelo no exterior, yo, no exterior. Como que el exterior? No, no, Claro, no, la calle, el sol. te lo juro, sí. Eu vía, claro, ese faro, ese mar, e era como, vale, bien, é moi bonito, pero non me vexo o mellor con tanta grandeza. Tiven que calar a boca porque, vamos, vendo o resultado, É eu estaba guapísimo. moi equivocada. Entón mola ter esas outras persoas que están abrir, facendo abrir un pouco a mente, porque se fora por min, o mellor gravaba aquí debaixo da mesa, sabes? Sin mostrar a cara, non sei. Entón foi un pouco así, por necesidade de decir, non podemos sacar agora mesmo un single, porque hai que esperar, queremos facelo ben, con calmiña e tal, que ese sí que vai ser outra cara da moneda tamén, pero sí, esa carta de presentación, decir, pois vamos a gravar un live. E, pois foi cousiña de Héctor e despois todo cousa deles. Así que eu aportei o que tiña que aportar. A música, estar aí, O sea pero, pero nada, foi o equipo de todo Tofu que hai que agradecer, xa hai varias persoas a que agradecerlle. Primeiro a túa irmán por axudar na parte máis personal, todo, sí, a todo, que todo. todo pois fose chegando gracias a eso. A Héctor, que Sí, ahora falaremos un poquinho máis en profundidade del, non, pero que eu dicía antes que me alegro deste proxecto por coñecer xente como a ti. Héctor, creo que de outras personas que merecen moitísimo a pena neste mundo da industria musical, neste mundo de tan complicado e con tantas caras da moeda, que Héctor xa non solo no musical, tanto con Lontreira como con Monte da Penas, tampouco como produtor, senón como persona,
que é un amor É, de é, persona, eh. é un riquiño, é un amor. E sí, a verdade que a min previamente a estes meses e tal tamén me axudou bastante a intentar sacarme de casa un pouco. Ah, vamos aquí, ou vente pa aquí, e gravamos algo. Tá bueno, foi E, todo culpa da xente, eu non fixen nada. no, pero te, Foi moi te- guai, no, no, en serio. Hai moito que agradecer a todo o mundo que estivo aí, pois eso. Pero mola porque despois Así, todo o equipo non de todo o Tofu que aportaron lóxicamente medios que pois posiblemente pois ti non eras capaz de chegar a eles que visualmente xa digo me parece que queda xa non polo lugar senón a unha calidade moi guapa ou a calidade do sonido é moi top tanto Cristian como Plácido pois tamén a súa presencia axuda como están sí. non pero o fas ti porque o fas ti, pero é certo que ter xente así que non solo sume, senón que fagan brillar algo. Mm, É moi bonito. é moi é para estar agradecida moitísimo, a verdade que si é. E iso que eu tiña medo ao principio, de non sabía como iba a ir surxindo todo, sobre todo por min, de que non sei se estaba eu preparada para traballar así ou non, pero bueno, mira, hai que espabilar e Hai que pum. salir da zona de confort tamén, non? Que vai un pouco relacionado Sí, co proceso de mental, co proceso de superar os problemas, que moitas veces precisamos de alguna maneira salir dese, pues, no teu caso da habitación, non, das luces de neón, sí, de estar aí sí, pechadiña, pois, oye, creo que ata posiblemente máis alá de onde chegue este proxecto, máis alá do tempo que dure, máis alá do que vai a vir agora, posiblemente precisabas ou era necesario que algo así, xa non porque quede bonito ou non, senón para ti de, mira, é que vamos a presentar isto no exterior con isto que non era na miña cabeza para darte conta de podemos facer cousas, podemos tirar hacia sitios que non pensaba que podíamos tirar. totalmente, totalmente. E ademais Eso é. me gusta porque nestes tempos está pasando por aquí pola Canle, estás pasando proxectos, estou falando nas miñas redes de proxectos como o teu, eh, proxectos como Leticia Rey, proxectos como a Borge Z, que estades un pouco escapando, non? Fálese de Rosalía con toda a razón de que pois escapa de normas e de cousas, pero ten capacidade moito máis fácil que todo o mundo de escapar deso. Pero Leticia Rey, ti ou Borge Z, estás escapando das normas típicas da industria facendo cousas distintas. Leticia Rey e Volk sacando un disco en físico sen sacarlo en plataformas digitales, Yeah, ti te presentas cun live publicado primeiramente en YouTube, despois sí que en plataformas, pero publicado en YouTube en nada de singles. E me gusta tamén que se estades proxectos como os vosos porque axudan a ver que outra forma de facer música, outra forma de presentala é posible, porque se pode facer así sí, e de feito a vista está no vendo os datos do teu live, que os datos son datos e as cifras non importan, pero no momento no que estamos grabando isto, o teu live ten máis de 1500 visualizacións que xente por experiencia propia é difícil. ter máis de 100 visualizacións. Bueno, no, espérate, ter máis de 50 visualizacións xa é complicado. Ahora ves vídeos de xente que leva un tempo na industria sacando cousas e os videoclips de 3 minutos non chegan a 1000 visualizacións en meses. O sea Mm, que decir que isto xera un no, interés no, e demostra que se pode sacar algo distinto e que a xente poida querer velo. Bueno, estou moi agradecida, tío, a xente que está interesándose por esta volta e dándolle todo o amor, porque eu, home, pois si, ves as cifras e eu pensas un momento e dices, hostia, chaval, que leva subido dende o 23, sabes? Nada Mm. máis, Son carai. o sea, Nada, estamos nada. grabando esto y leva 4 días. 4 días publicado. Claro. Que, Yeah. que me parece, de verdad, unha locura as cifras que, sempre digo, as cifras son cifras e as cifras moitas veces non significan nada, pero neste caso creo que sí que significan moito porque é a primeira cousa que publicas ti sola, sale este proxecto, Dende fai 3 anos, sí. 2 anos e medio, Mm. así. Sí, sí. Entón, claro, Hostia, creo eu non que é unha podo. demostración moi boa e que a ti, lóxicamente, a ti e a toda a equipa, porque creo que tamén a toda a equipa de, oye, apostamos por isto, oye, mira, Sí, apostamos por isto e a xente o e quere, pois funcionou.
de puta está madre, bueno. joder. Sí, Motiva, sí, sí, sí. motiva a seguir, claro, seguro. Total. Home, claro. Sí, sí, sí. Sí, sí. Non sei. Em, É moi especial. que máis vamos a ter? Ou, lóxicamente, estas cousas, non? Que hai cousas que se poden contar, cousas que non se poden contar, cousas que van, pois, variar segundo os tempos, non? As circunstancias, tal. Claro. Pero, como queres ou como vas a enfocar todo agora? Que vai vir agora? Conta cousiñas, conta cousiñas. A ver, cada hasta onde podo contar. Pois mira, o próximo que vai sair isto sí que se pode decir, un tema con Monte da Pena, que empezamos a facer, bueno, empezou ela a facer e tal, e bueno, teño este estribillo, a ver se che mola e tal, e empezamos a sacar ideas, e bueno, como Héctor é un crack, pois é moi fácil con el, currar, de repente sai unha puta de mazo, e además produce que te cagas e bueno, é un crack. O caso, eso vai sair o día 6 de novembro. E temos como moitas ganas de sacalo, tío, porque leva un tempiño xa feito e desto que, joder, que te pos a canción nos cascos e tal, e dices, Dios, Eres... quero que este fora e tal. E nada, esa sí que se pode contar. É un tema que fala, pois, dunha cousa, dun amor que un quixera que se repita, non? É como decir, joder, botoche de menos que bonito foi aquelo, ou esa sensación de amor de verán, pode Sí. ser, sabes? El quería direccionar así un pouco a historia por aí, e a verdad que quedou bastante bonita e bucólica e tal. E nada, é o meu primer featuring, así que Mira, eu estou, vamos, encantadísima, máis con Héctor, tío, currar, xa te digo, moi fácil, é moi profesional, ten todo claro, ou non, pero cando non ten claro da igual, búscalle aí a volta. Mira, síntome moi afortunada, porque sí, ten moita calidad e non sei, teño moitas ganas de que saia eso. pero sabes o que... Yes. Sí, Dime, perdón. no, pero iba a dicir porque a mí mólame unhas cousas bonitas que lle vexo os proxectos emerxentes, os proxectos que estáis comezando, os proxectos que estades pois moi autoxestionados e facedes o que queredes ou un pouco pois o que vos apetece, que é estas colaboracións, porque é certo que levo falando isto nas últimas conversas, sale un pouco o tema, non? E hai colaboracións a nivel mainstream que teñen motivos publicitarios, motivos X e tal. Pero, joder, notase moito cando as colabos, máis alá de que queden mellor ou peor, ou sexan Mm, máis top ou menos top, ou traten desto, traten do outro, que son colabos porque apetece. Colabos que porque, mira, me queres guai e quero facer contigo. E poño un exemplo compartir eso, é que eso é a- super a- especial, tío, é o moi tempo guai. todo, de gravar, de producir, de que che mande Héctor e che diga, teño isto, e seguramente te digas, como? Queres que participe no teu proxecto, pero tal, e esa emoción de poder ser partícipe de outro proxecto que tamén está empezando, está Sí, guai sí, sí. eso, é moi bonito. É moi especial. É que che vou contar, tío. Sí, sí. A verdade que sí, además para min é un honor. Eu son fan de Monte da Pena, tío. Eu son fan de Héctor, así que unha fan, teño o privilegio de tocar en unha canción de su artista, é como, joder, sabes? Vai por aí un pouco o rollo. E tamén eso, que eu a min gustame moito o que o que fai el, pero son cosas que a mí non me saen, non fago ese tipo de Mm, música, e mola xuntarse e ver como eu, egoístamente, non falando, como eu me manexo neste tipo de composicións, mm. ou como que podo aprender del, porque el sabe moitas cousas que eu non sei. Joder, él é Eh, un crack. Él é un é un crack. crack, tío, é un puto crack, sabes? Mm. Entón, para min é como, vou deixar levar, vamos a facer este tema pop bonito, preciosísimo. E, e para min, eu, de verdade, é como decir, nunca na vida poderá eu facer un tema así, eu sola, por min mesma. Entón, mola moito poder compartilo con alguén, sabes? Que, non sei, para mí foi aprender, aprender, aprender. E que ademais Con ele é eso a primeira axuda ao teu proxecto personal. Supoño que tamén sirve porque, aínda que ti pois non vayas a facer agora mismo un tema como ese ou non teñas a túa cabeza che leve a eso, pero
Claro, no que non é o meu estilo, entre comillas, como se suele dicir, Pero pero aprendes e ves cousas que podes levar á práctica tamén ao teu proxecto, porque tamén, pois, velo traballar a él, a min, claro, cando sube historias do seu estudio, ali de todas as pantallas, toda a mierda, eu vexo aquelo e digo, joder, é que canta cousa hai aquí, e ten que ser unha experiencia brutal, pois velo traballar e por exemplo, a ti, non, que agora estás facendo as cousas ti máis, rematando ti as cousas, dándolle ti vida, pois ver eso tamén ten que axudar a ti a dicirte, coño, pois veña, vexo isto, quero facelo, ou hostia, faino desta maneira, traballo desta maneira, pois quero aplicar esta técnica, ou quero aplicar isto ao teu, non? Que supoño que axuda tamén nese aspecto. total, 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 é como un, hostia, se pode jugar, oh, eu tamén quero. Ver un amigo facer eso e con naturalidade e tal, facendo o seu ou calquer outra cousa, dache a ti un, ajá, así que se o faz tú, pois eu tamén quero xogar e vou facer. Entón, pois, por exemplo, para min, pois foi eso, de vou acompañar un pouco máis ou vou atreverme a, eu que sei, facer algo noutro ámbito da vida, pero que me está inspirando Héctor literalmente, sabes? Falando de outra cousa. Entón, que vou dicir del? Que o quero mucho, tío. Es O que. quero mucho. Y de verdad que. Mira, vamos a. Ai, es que es maravilla. É que te estás emocionado, pero mira, fíjate unha cosa que a min creo que cada vez estou máis convencido. Eu creo que a min pasoume, non me custa recoñecelo. Hai a ver como digo isto, para que a xente o entenda. Creo que todos os que podemos iniciar un proxecto musical, un proxecto pois artístico, un proxecto como o meu, divulgador, tentando pois aportar cousas, creo que todos en algún momento podemos ter a idea bueno, non sei se do éxito ou da fama, pero sí a mellor ter ese pensamento wow, oxalá chegar a moita xente que nos coñece todo o mundo, pero non dun punto de vista positivo, senón un punto de vista incluso ata negativo. E dun tempo para aquí, doume conta, son moi consciente de que o bonito é que te vexa xente, o bonito é que o teu proxecto chegue, lóxicamente, pero o que te vas a levar, cando todo remate, por lo que sexa, porque a vida remata, porque a música é como é, porque os tempos cambian, o que te vas a levar é a xente. E os momentos. Seguramente dentro duns anos, cando pois, a tua vida este nun punto no que esté, ti vas a dicir, wow, fixen esta outra cousa, pero é que tiven a esta xente aquí, tiven a Héctor, por exemplo, tirando de min tamén, axudándome a sair da zona de confort, porque non é fácil tampouco, cando alguén ten un estilo tan marcado como o teu, non? Que estás, bueno, dentro dun estilo moi personal e non tan habitual, facer algo máis pop ou salir de ese estilo, cuidado que sen escoitar a canción seguro que mola moitísimo, pero máis alá de como sexa a canción, como dicía antes, ser capaz de facer algo tan distinto ao que Sí que sí, fas, que se escape tal guau, un guau. é moi especial, tío, poder facer tal e que fixemos máis cancións que xa sairán e todo, e eso, el me de feito me axudou a decir: "Sal de aí, tío, proba outras cousas novas". Por exemplo, hai unha melodía que eu tiña que era como que tiña aí na cabeza dende fai 4 anos ou Hmm. máis, non sei xa canto fai, pero, bueno, pues eran unhas estrofiñas en inglés e tal, e eu non sabía como e canteille un día e me dice: "Traduces", sabes, "vamos facer en galego, déjate del inglés ya, o vamos facer en galego, a ver que sae, non, a ver como manexamos". Joder, e quedou a hostia. E eu non me esas axudas, ese tía proba, que máis Sí, dá, se non sae, pois non sae, que vas, non hmm, pasa nada, é unha nota do móvil, se la sí. borras e eh, e o rollo foi ese, de atreverse a saír de eso. Héctor ten eso como productor, a min, por exemplo, é o que me fai, en plan, espabila, tía, sal desa pequena idea, desa cousa que te está ao mellor limitando. E iso é un productor. E incluso xa non solo que quede como unha nota de voz que se pode borrar, senón incluso que algo se publique, porque ti digas, pois vou publicar isto, pois vou non publicar en galego en inglés, vou non publicar máis pop, menos pop, ou facer o que sexa. O publicas.
sair tamén da zona de confort, ser capaz de publicar algo que pois igual a xente non lle gusta, xa, pero que lle vai a gustar a xente? Non, tamén é certo, porque diste, vou publicar isto en inglés. Xa, pero vai gustar a xente? Igual non. Vai gustar en galego? Pois igual tampouco. Vai gustar un Claro, violín? Pois igual non. Pero o importante é, o que publico, eu estou convencido de isto. Sí, exacto, pois xa está. exacto, exacto. Claro, hai outras cousas que ao mellor me dices, traduce esta, e eu, no, isto é Claro, así, non, isto non, é así, isto é así. tens que estar Pero convencida. nesa cousa a medias, medio wannabe, non sei que, pues díxome traduce, tío. Lévao a algo que saibas ben que te van a entender porque é a mensaxe que queres expresar. Mm. Entón, vamos ir por aí. Non sei se nos estamos destraviando do tema, pero o caso é que hai que probar cousas novas, hai que salir da zona de confort, seña confortable realmente ou seña moi, moi horrible. Hai que sair, intentar. Sí, hai que, ao E final con, é probar, claro, e con Héctor nada, tamén bueno, fixen unha canción que non sei se debería spoilear tanto ahora, pero apeteceme un pouco. Nada, é unha historia que é unha cousa así bastante, bueno, que me levou un tempiño de darlle voltas e voltas e voltas a ver como expresaba esa realidade, esa situación que vivín. E nada, a ver se o ano que ven temos a cousa para sacar, vale? Non podo dicir máis, pero é como é como o centro da diana, sabes? mm, Xa veredes, mira, xa para, veredes. eu me gustaría que contase máis spoilers, que dixese máis cousiñas, pero non se pode todo. Non se Entón, pode, non se pode. para non tirarte moi, porque eu ahora mismo tiraría da corda e intentaría sacar máis cousas, pero vou non facer fora de grabación, porque aí sí que se pode un poquinho máis, E porque despois falamos, porque despois aí falamos. non é tanto problema, pero entón para non querer tirarte da corda nese aspecto e que a xente pois este atenta, que mira, isto é algo que levo 200, este será o 217 programa publicado, se non me equivoco, o 218. En casi Bravo. todos pásame o que vou a facer agora, que sempre quero dicir de primeiras, xente, tedes na descripción as redes, as plataformas para escoitar todo, e eu vou dicir agora que levamos casi unha hora e estamos rematando xa a conversa, o vou dicir agora, pero a xente que siga as túas redes, que siga as túas plataformas para estar atenta pois a nova música, a singles novos, a concertos, a todas estas cousiñas que vayan vindo a partir de agora, que oxala sexan moito. Pero, falando de concertos, e creo que é obligatorio falar desto porque creo que, pois, como dicía, non, a vida son experiencias e máis alá de cando a vida remate, o bonito é a xente que encontras e as experiencias que vives. Ti presentas agora un live que está moi chulo e ademais outra cousa que acaba de suceder que creo que tamén é moi bonita e tamén ten que ser ou tivo que ser moi motivadora de cara a coller forzas para todo o que vai a vir, que foi esa actuación no putísimo San Froilán, que, joder, non estamos falando, con todo o respeto ao que vou dicir, non estamos falando dunha actuación nas festas dun pobo que tamén é de puta madre e que veñan moitas tamén dese estilo, non? Pero, joder, te presentas tamén agora, pois, no San Froilán. Sí, sí. Como Joder. foi tanto recibir a noticia de vas a actuar aquí ou queres actuar e como foi os días previos, e despois falamos do concerto en sí, pero como levaches todos eses momentos? Pois mira, houbo de todo. Houbo de todo. Quero dicir, de meu Sí, a miña dixestión ao principio foi como guai, pero non nos emocionemos, non vamos ir con calma. Digo para min sí, sí. mesma, rollo, non te ilusiones. Eh, eu que sei, ou con ese medo. Eu creo que tiña moito medo, tío, moito medo, pero a la vez moitísima ilusión, e acordeime, pois, dunha conversa que tivera con Celtia fai tempo, que eso, que cheguei á súa casa, tal, dixenlle, "Buah, tía, coleime aí no escenario", estaba medio desmontando, non había nadie, non fixen nada raro. Solo, como que me colei no escenario que estaba na Quintana, estábamos en Santiago. Sí, E claro, ver a plaza desde esa perspectiva era como, joder, qué ten que guai. ser a hostia, tío, por un sitio que pasas todos os días, de repente estar no momento onde que é unha cousa máxica. Entón ti estás no escenario, bueno, e díxenlle eso, e me dice,
tranquila, algún día tocaremos, sabes, na Plaza do Pueblo e tal. É eso, é como tan sinxelo como eso, pero tan especial como eso. E sin dúbida tocar na Praza Horta do Seminario de San Froilán, jo, é increíble. O instituto meu ao lado, que eu estudei nos Ollos Grandes, aí ao lado. Eu que sei, moitos recordos, moitas cousiñas que se venden de arriba, pero tamén como esa emoción, non? De decir, joder, que eu antes estaba aquí pasando por aquí para ir ao gimnasio e tal. Ademais, É moi se non me equivoco, a ver se non acabo agora con esto, porque estaba intentando buscar, pero non son capaz de teclear cunha man no teléfono, teloneando a Guadi Galego. aguadi, Pode, sí, ¿no? Claro, es chaval. que por certo, quero facer un chamamento porque Guadi Galego pechou agora a súa xira na Capitol, enchendo a Capitol con moito tempo de antelación, que o temos de certa maneira normalizado, pero que non é tan fácil encher a Capitol. E quero facer un chamamento porque creo que Guadi Galego, eu cando penso en artistas infravalorados a nivel, xa non Galicia, a nivel España, creo que Guadi Galego é unha das artistas máis infravaloradas da nosa música, que non a temos tan en valor, o sea, a temos en valor, pero creo que debería estar moito máis en valor do que está, porque Bueno, bueno. Sí, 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 creo vale. que, por Sí, exemplo, sí, non sí. se falou moito de falouse, pero non tanto como debería o feito de que encheu a Capitol para pechar a súa xira e oxalá o que lle veña a Guadi sexa con o recoñecemento top que merece ao nivel de outros artistas e A outros grupos. altura dela, Sí, a altura porque dela, porque ela é recibe recoñecemento, pero eu me avina en Ferrol fai un tempo mm, cubrín o concerto para Mondo Sonoro e fun a vela ali en Ferrol e foi dos meus concertos favoritos de toda a historia e mi moitos porque aquelo foi unha experiencia maravillosa co cal, pa ti como artista, pa ti como muller neste mundo da industria, actuar no San Froilán e ainda por riba facelo antes que ela, guau. bueno, O sea, é bueno, que miau, perdón, guau non, miau. miau. Sí, sí, miau, chaval. Foi para min unha responsabilidade. Estaba nerviosa, joder, Normal. porque despois viña un concerto enorme, pero enorme xa non só por de visión, non? Espectacular, porque as luces foron a hostia, os músicos son a hostia, as cantantes son a hostia. É, é esa bagaxe, é esa altura, esa experiencia que ten Guadi, esa elegancia, esa Sí. sabiduría, que é o que estás vendo, esa cousa que é tan grandiosa é porque ela é moi sabia, é moi entón, claro, é abrumador, tío, pero foi un privilexio, que vou dicir? Que vou dicir? Que Bien. me cago en tal, tío, foi un privilexio da hostia. E eu, sinceramente, sí que estaba moi nerviosa no Pero, concerto, lógico. É que Estaba creo que o nerviosa, raro sería o contrario. claro, estaba nerviosa, estaba un pouco así, dicindo, "Uf, encima non pega nada", sabes? Porque no meu conci, pois sí que houbo varias historias, rollo, pois unha parte máis lenta, unha parte máis, digamos, un pouco máis bombos aí a Sí. tope. Entón, pois, fixemos así unha cousa ecléctica para que ao final acabara un pouco máis lento para non Que a transición facer fose algo máis máis despegada. natural, non? Ou Sí, que fose un pouco máis coordinado co que viña despois, porque é tanta grandeza, sabes, que non podes acabar cun tema aí que non seña moi profundo. Non sei sí. como Sí, dicilo, sí, sí, eu sí, sí, quería sí, sí. facelo Sí ben. que a ver, que non pasaría nada por acabar cun tema aí, o que sei, mega fiestero con bombos, con tal, Claro, que seña pero máis que superficial, ao mellor o máis divertido que outro, pois, como Pizarnik, sabes, ou Berros, que acaban con a seriedade, un tema que é serio. mm, Entón eu quería, pois, acabar como así, non? Maestra, aquí me quedo. E claro, vela ali dende aí abaixo, tal, coas pantallas e tal, pois eu que sei, eu increíble. É que pe- Guadi, amar a Guadi, que dicen, non? dígoche unha cousa, ten que ser
o que falaba, dicía eu, dentro duns anos dirás, joder, fixen isto con Héctor estivo aquí, pois vas a dicir, é que actuei antes que Guadi Galego, que, joder, Sí, sí, que sí. guai, porque Sí, aparte, sí. a min unha cousa dela Igual. que me mola moitísimo é que falase moitísimo de facer escea en xeral, e creo que ele é unha das persoas que fai escea real. Digo que fai escena real porque, por exemplo, aquí na Coruña, cando tú no noroeste, tivo unha cousa moi bonita que non todo o mundo faría, nin todo o mundo fai. E que ela estaba actuando en un momento que reivindicou a presencia da muller nos escenarios e reivindicou a cantidad de proxectos como o teu que estades aí en moitos estilos e que demostrades que podedes defender un festival enteiro cheo de mulleres e vai quedar guapísimo Mm. non pasa nada. E aproveitou, bueno, para reivindicar. Estaban entre o público unha ou dúas das integrantes de Leria, das miñas queridas Ah, Leria, que amo moitísimo e que lles quero tamén o mellor de todo o mundo. outras jefas, outras E jefas. ela Sí. colleu, recoñeceunas ali no medio e as puxo de exemplo de grupo a ter en conta. E a mí nese momento dixen, joder, que guapo, porque xa non é que as poña en conta porque ten falado delas moitas veces, e en entrevistas ten falado Sí, delas, pero, joder, as ve ali, entre o público, na súa cidade, e as vou poñer de exemplo e dixen, Dios, isto é facer escea, isto é sí. construir, isto é pôr en valor a dos artistas e non outras cousas que se poden facer nin o que poden facer en redes ou demais, é o que ela, dende o seu escenario, pôr en valor e me parece Sí, un pero maravilloso. tamén foi natural, vamos, Sí, no, sí, sí. aparte se notou que foi natural porque de repente dixo, ostras, e aquí as Leiria que están aquí entre o público. Entón notas que non era nada estudiado. Entón, Sí, que sí, sí, guai sí. eso. Mola, mola. Sí, no, ela ten redes, así, unha arañita preciosa. Que Tece redes. é importante, que é o que é o necesario e o que hai que facer. Creo que eso é facer escea. Tecer redes, Mm. tecer colaboracións reais e tecer apoios que fan falta. Porque fan falta apoios para que os proxectos poidades sair un poquinho para Ujú. diante e que a cousa poida funcionar. Sí, claro, despegar, despegar. Mira, non che vou roubar moito máis tempo porque Ai, todo o que queiras. Estaba falando aquí contigo todo o día. é que por eso digo que podíamos estar 1000 horas e quero repetir, o sea, hai que facer outra conversa cando veña pois máis Pero, música nova ou veñan xa concertos falaremos. ou veñan unha xira ou veñan cousas que cando se poidan contar cousas que estén aí no horizonte hai que repetila porque Sí. Que mira, hai salseo, además, e aviso aquí á xente, o que vai vir vai traer salseo, entonces ite poñendo aí o lume. o sea, vou poder por fin facer un programa de estilo Sálvame galego musical así picantón. Bueno, a ver si dou a altura, porque o Sálvame, chaval, hai que ter aí Pero pode ir cara ao estilo ese programa, non? Pode ir aí... vale, lo intentamos. Oh, Dios, non sei a xente que poida estar escoitando e vendo isto en YouTube ou en Spotify, pero para min quedo hype automáticamente. Molaba, molaba. Hostia, No, pero sí que me gustaría hostia. eso, facer unha nova conversa porque ao final eh, molame unha cosa porque empezábamos, mira, creo que a conversa está quedando moi guai. Porque empezamos moi vitales, seguimos moi musicales, seguimos moi personificando en xente importante que axuda e o que decía ao principio que me mola facelo desta maneira últimamente, pois están surgindo colaboracións. Mira, hai a siguiente, si a siguiente que vou a publicar, vou a spoilear, igual cando publiquei esta xa estaba anunciado. É cun Ok, proxecto dun cantautor eu vou non definir como el se definiu, que me pareceu maravilloso e ver a explicación nesa conversa, un cantautor queer asturiano eh, que tamén é un exemplo moi bo de cousas que falamos aquí de, bueno, de tocar fondo, de estar na merda e de ir para arriba e fíjate que me estaba dando conta agora, por eso o nombro, porque tedes un perfil similar en canto a como, bueno, estades iniciando as cousas ou yeah. estades levando as cousas. El ahora xa presentou
o seu segundo disco, pero ollo a isto, o segundo disco presentou o seu primeiro disco o ano pasado e presentou este segundo porque teña necesidade de presentar o seu cambio de vida Wow. musicalmente, dicir, este son eu agora, e un pouco o que estás facendo ti agora, querías presentar así, querías todo xunto e pa diante, e mola, mola, me gusta Punto, estas cousas. tío. Sí, sí, sin complejos, sin nada, todo para adelante. Ya está. É E así. así que a xente que lle vai a escutar este live, que estemos atentos a esa canción con Monte da Pena e que che dea todo o cariño que mereces, que che dea todo o apoio que mereces. Ahora te deixo a ti un minuto de despedida, despois quero dicir outra cousiña tamén, pero vou che a ti que te despidas, pero que che den todo o cariño que mereces, que che apoien no que vai a vir, non sei o que serán moitos concertos, serán poucos concertos, serán grandes escenarios, serán pequenos escenarios, non o sei, pero que recibas todo o amor do mundo porque hai unha cousa que non me meto no musical, xa falei do musical, pero de verdad, oxalá máis xente como a ti no mundo da música, non polo que fagas musicalmente, nin porque innoves presentándote en live ou ahora presentes un disco de 50 cancións ou fagas versións ou revisións de poemas X, dame igual eso, senón que transmita as vibras que transmites ti e que sexa como ti eres, que cando se coincide contigo, sexa agora nesta conversa ou sexa en festivales bailando como coincidimos, sempre é un auténtico placer, de verdad. Ay, bueno, igualmente, tío, de verdad, ojalá tamén todo o mundo como a ti, porque a mí me inspiras estar aquí tan a gusto e tan podendo ser eu mesma, sabes? E emocionarme e que non pase nada e falar así con tanta honestidade, verdad? Que teño moitas ganas de falar contigo, tío. Para mí é como, non sei, volver a estar na onda, sabes? Eu que sei. E E me inspiras un montón, tío, e eu que sei. Que grazas tamén polo teu traballo e polo teu aporte e por ternos en valor a xentiña que estamos aí remando. mira, vouche dicir unha cousa, e isto voume ir eu de flipado aquí agora, de flipado non, porque isto que vou dicir sabe toda a xente que me coñece que isto o digo de broma, pero, como se di, broma, broma, pero entre de broma e broma la verdad asoma, non? Dicías ti que este é un pouco a túa primeira entrevista, non, desta nova etapa. Sabes quenes fixeron a súa primeira entrevista tamén cando non tiñan nada publicado nin sequera e agora veñen de estar actuando no FIS de Vilalba, de facer este ano máis de 20 concertos e de ser un dos grupos que creo que máis o van a petar no próximo ano, as Leria. Viñeron aquí cando non tiñan nada publicado. Casualidade, efectivamente, pero, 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 aí queda que eso. alegría. Colabo, Mmm, Bah, sería a hostia, tío. Pero teño unha canción que ainda está aí a medio producir e tal, pero que eu creo que vai sair, ¿verdad? Que vai, ou co disco, ou que seña, que menciona a estas chavalas, porque é que son mi inspiración. Entón, bueno, jeje, xa veré. bonito último Xa veré. spoiler. Qué guay. É un beso para Leria, é que son Son amor, son amor. mi inspiración, sí, é que velas así, pero joder, eu quero ser así de guai, É tío. que vamos a despedir xente que sabes que me Sí, costa vale. despedir e tal, pero dicía de Wadi, pero creo que elas tamén son un exemplo de como facer as cousas e además son un exemplo que a mí me gusta moitísimo e é eu sempre digo que unhas cousas bonitas que saco tamén desto é, bueno, coñecer proxectos que están dando os seus primeiros pasos, velos actuar as primeiras veces e depois poder ver como no seu caso, como non só crecen en escenarios de ter máis visibilidade, senón como crecen elas, porque eu sempre lembrarei eu poño, creo que o exemplo máis claro do seu crecemento, o digo moitas veces, xa non son as catro, xa non solo musicalmente, senón eu personifico nunha persona, sobre todo, que é Itzi, que eu as primeiras veces que vin a Itzi aí co seu baixo, había así como moi chiquitita, moi pequeniña no escenario, como, bueno, estoy aquí porque teño que tocar, pero mm, non quero que me vexas. E, a, Estaba tímida. e agora ves en riba do escenario e agora se move,
vai a batería a moverse, vai con máis, se move polo escenario, ves que seguramente antes Que ves disfrutaba, que atopou xa o seu, bueno, que conquistou espazo, non é que atopara o que seu sitio conquistou, sí, estaba aí. conquistou o Pero lugar. dices, aquí me vou sentir Que cómodo. eso Sí, é sí, sí. o que pa xente como a ti tamén, pois agora, non, que inicia esta nova etapa, ver estas cousas tamén axudan, non, a, a decir, joder, mola veras en riba do Moito, escenario. moito, axuda moito e bueno, joder, é dicir, tío, menuda referencia, eu quero ser así, eu vou intentar ser así, eu vou intentar estar aí enriba do escenario e dar a talla, iso é o que quero. E, bueno, vai me costar un pouquinho máis, porque, bueno, é difícil, pero ya verás, pouco a pouco. E si, E, esa e, é a música. e que veñas a colabo. O sea, por favor, por favor, o sea, Oi, sí, fagolles sí. un chamamento. De feito, creo que este fin de semana seguramente vexa a Mai que vou ir a disfrutar no de Lorzán a ver un concerto estará ela traballando como técnica e que xa lle vou a comer a cabeza, o sea, xa vou dicir Pobre, tamén vou dicir deixa de traballar, no, oh. no, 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 non vou deixar traballar. Bueno, vai metendo ficha, a ver o A que ver, fai, a ver. isto xa non é só por ti, nin por elas, nin porque a música galega disfrute dunha colabo top, senón porque a min é unha colabo que me vai gustar. O sea, Perfecto. xa está, o sea, xa por A mí tamén é un xénero que non explorei tanto, ten que é como ten que poñerme aí a cantar máis como pop rock ou algo así, non sei. É o pois que a mí non me sabe facer, entón me encantaría probar. que quede aí Pero bueno, e nada, despedimos que porque quede senón vamos a seguir aquí mil horas. pois sí, Sí que pois quero sí. facer, se me permites, un último alegato ou un último comentario. E é que Sí. falábamos de Héctor, falábamos de Monte da Pena, e vinlle un vídeo que subiu a TikTok contando un pouco a súa situación personal, ca súa parella, os seus sogros e demais. O vídeo está aí, a xente que o vai a ver porque creo que é un vídeo Sí. moi honesto, un vídeo moi necesario e simplemente para rematar e agora xa fago a despedida, non? Pero quería aproveitar tamén esta conversa e me apetecía un pouco para bueno, facer un chamamento tanto a esas personas que se están perdendo coñecer a unha persona maravillosa como Héctor e a todo o mundo que neste momento que vivimos sigue, bueno, tendo pues, pensamentos homófobos, actitudes homófobas e se cree mellor persona por odiar a xente que únicamente é xente. Sí Que que pode estar en desacordo ou en acordo ou o que seña, pero vamos a ver, home, todos somos persoas, respiramos, cagamos, facemos todo igual, o sea, non vamos a flipar. E que se este virando o discurso por aí, bueno, é que dá moito medo. Dá moi... está moi perigoso, pobres chavales, tío, os que están bebendo esa cousa, que despois a van a reproducir. Pobre xente, bueno, pobre ou non, non sei, pero tío, Sí, así que é moi grave, é moi grave. moi... Si hai que escoitar esas historias, o que dices tú, a de Héctor e todo, hai que escoitar ese temazo e hai que choralo, porque, é que é como, si, é como se te rechacen por ter algún É que, sabes que pasa? un Mes eu talento, creo que droga. no caso que dicía de Antonio Irún, este rapaz de Oviedo que vai ser a seguinte conversa que publique, me contaba pues, a súa vida. Creo que é moi necesario, igual que é moi necesario visibilizar a causa palestina, visibilizar as cousas que pasan no mundo, é moi necesario e moi agradecido pola miña parte que a xente visibilice estas cousas porque os que non as sufrimos non as entendemos, igual tampouco as entendemos ao 100% porque non as vivimos, pero precisamos Pero para que se conte para empezar, ser conscientes de algo que igual pensamos que xa non pasa e está pasando e para que sexamos máis conscientes de que tamén, pois, lóxicamente eh, non somos os que non o vivimos quenes para denunciar ou falar de X cousas con apropiándonos de nada, pero sí que para ser capaces de entender o que pasa pois tamén, joder, tentar pois eu, por exemplo, a miña fillada, o meu sobrinho que vai nacer agora en decembro, educalos lonxe de todos estes pensamentos e educalos no respeto e na vida como sí, ten que ser. e ser críticos, porque
o que pasa, eu creo que hoxe en día máis que un sentimento antigo, non? De, non pode haber parellas homosexuais, eu que sei, por simplificalo, non? Mm. Máis ben é outra cousa, que é a desinformación absoluta. O non poder ser críticos, tragarse calquer bulo, calquer mentira, Mm. que obviamente vai virar para ese pasado donde realmente un sentía esa aberración. Porque a mellor hoxe en día non é ese sentimento, pero é esa desinformación a que che leva a... Sí, Sí, é. sí. Entón, claro, hai que intentar, pues eso, direccionar a cousa a ser críticos, mínimamente, tío. Así que Ah, darlle un bico enorme a Héctor que o queremos sí, tío. moitísimo e que gracias por ser como é e por contar estas cousas e facelo dunha forma tan honesta. Un bico e unha aperta enorme tamén para ti, agradecido sempre de falar contigo e de terte aquí, que todo vaya xenial, máis alá do artístico no personal, como dicía, que é o que máis me Sí, alegraría que fose, e o eso é resto o primeiro, que tío. chegue Eso como é o primeiro. chegue e da forma que chegue. E a xente, Eso, pois, xa sabedes, próxima conversa, se non pasa nada con Antonio Irún, se non é a próxima será dentro de dúas, pero en principio será con el. Veñen unhas cuantas conversas que a verse tamén un horizonte chulas chulas, e o que digo sempre, xente, máis alá de o que falemos aquí, que é moi importante e que é moi necesario escoitalo, como hoxe e o que acabamos de dicir, escoitad os proxectos, ir a darlle cariño, coñecer a xente que fai música e cousas tan interesantes como Laura da Montañe e que xente, vémonos onde haxa música en directo porque a vida sen música sí, estaba aí, pero realmente es una puta mierda. E cando hai música, sobre todo hai música en directo, eso es lo más maravilloso. Vémonos na siguiente conversa, vémonos nos concertos, xente. Un bico enorme e hasta la próxima. Chao, chao. viva o rincón de Daniel.